Escoítase, sí. Bueno, bos días, imos continuar a mañá con esta mesa redonda que se vai centrar nun dos asuntos ou temas máis interesantes para os estudos literarios actualmente, como é a cuestión do canon, e a canonización, da que de alguna maneira xa estivemos oindo parte esta mañá coas conferencias de Javier Gómez Montero e de Arturo Leite. É fundamental ver, por un lado, non só o lugar que ocupa Rosalía de Castro no noso canon, no canon do sistema literario galego, senón, ou do sistema literario español, europeo, senón en que momento de canonización, ou que tipo de canon actuaba no momento en que Rosalía de Castro empeza a súa produción literaria. E disto vanse ocupar os tres componentes desta mesa que paso inmediatamente a presentar, resumindo algo os currículos. Logo, se hai tempo para o debate, pois ampliamos un pouco todo isto. En primeiro lugar, falará María Xesús Lama López, que é profesora titular de Filoloxía de Literatura Galega na Universidade de Barcelona. É responsable aí do lectorado de galego. Traballa en varias liñas de investigación. Unha delas é a liña rosaliana, na que leva investigando desde hai moito tempo. É autora dunha edición crítica de Cantares Gallegos, acompañada dunha edición escolar, xa hai tempo. Ten varios traballos publicados en diversas revistas e actualmente está coordinando un seminario rosaliano en Barcelona xunto con Elena González e xa fixeron a primeira entrega da que se xorde un libro titulado Canon y subversión, la obra narrativa de Rosalía de Castro, editado por Elena González e por María do Cebreiro, aquí presente. Aínda está por celebrarse o segundo seminario, non? Este mes de outono. Non menciono ningún traballo máis porque o teñen vostedes no currículum e paso a palabra a María Xesús, que se vai ocupar da relación de Rosalía co canon europeo do seu tempo, especialmente do canon romántico, relativo á literatura popular tan importante, a consideración da literatura popular. E algo máis. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por convidarme a estar aquí. Moitas grazas a Olivia por esta presentación tan hiperbólica e tamén a todos vos por estar aquí, a todos ustedes por estar presentes, escoitando as nosas exposicións. E teño que dicir que o tema, tal como presenta Olivia, é unha pretensión exagerada e, polo tanto, falar de Rosalía no contexto do romanticismo e no contexto da literatura europea da época non me atrevo a tanto, a verdade, e moito menos a algo máis. Pero sí que quería, o que pretendo é simplemente facer uns apuntes sobre as orixes e a valoración da cultura popular, da que testemunha a súa primeira chega á literatura galega, que constitúe Cantares Gallegos, que é precisamente o libro do que estamos celebrando o 150 aniversario. Quería facer estas consideracións no contexto, sí, do romanticismo, porque me parece, do romanticismo europeo, porque me parece que con frecuencia esquecemos este aspecto tan relevante das aportacións do romanticismo, aos precedentes que introducen xa os ilustrados como unha crítica ao exacerbado racionalismo da ilustración ou como apuntes que van xurdindo xa ao longo do século XVIII que pretenden chamar a atención sobre novos aspectos aos que hai que aplicar o entendemento e a razón, novos aspectos do contexto e da realidade
do momento, e que introduce moitas cuestións con relación a caracterizacións un pouco simplificadoras do movimento romántico que ás veces non temos máis remedio que utilizar e aplicar neste afán da historiografía literaria por clasificar as producións culturais en movimentos e épocas. Entón, quería comezar destacando unha cuestión moi importante no século XIX, que é a extraordinaria difusión que adquiren os acontecementos artísticos e tamén o feito de que en algúns casos se produzan éxitos inmediatos extraordinarios na produción da obra de algúns autores que fan que se conviertan rápidamente en grandes en personalidades relevantes, en persoeiros relevantes das súas culturas e do seu tempo, como é o caso, por exemplo, de Pushkin, que se converte de repente non, pero vaya, grazas á súa obra, no poeta ruso clásico, ou de Mickiewicz, o máis grande poeta de Polonia, Petofi, o poeta nacional húngaro, é dicir, a produción de grandes de autores que atenden a este interese pola literatura popular como manifestación do espírito do pobo e que teñen unha recepción extraordinariamente exitosa, como foi tamén, creo, o caso de Rosalía de Castro cos seus cantares, que foi o libro que tivo unha recepción que algún día haberá que estudiar, pero que parece a que tivo máis éxito de todos os seus libros, de todas as súas publicacións en vida. Así que dirían que os creadores nesta época reaccionan, nesta época estou falando en principio de finais do século XVIII, primeiros do século XIX, reaccionan ante dúas grandes revolucións que transforman o mundo ata entón coñecido, que son a revolución industrial, que provoca o seu horror e que provoca ese fin da natureza do que falaban na intervención anterior, e a Revolución Francesa, que inspira co seu exemplo, que provoca a súa admiración en moitos casos, aínda que despois se matice dunha maneira moi crítica, esa admiración en case todos os casos se provoca evolucións diferentes, pero que, desde logo, suscita un interese pola democratización da cultura e pola democratización da arte, dos motivos da arte, da propia linguaxe, ao mesmo tempo un interese polo pobo como suxeito político que dá un impulso definitivo a ese interese pola cultura popular. Entón, nese período que antes aludía, finais do século XVIII, principios do século XIX, van a xurdir por toda Europa unha serie de recollas, de recompilacións de poesía popular, pero non só de poesía, senón de produccións da cultura popular de toda índole, que é dicir, relatos, contos, ditos, mesmo o interese pola música, mesmo o interese nas artes, por fixarse nos gravados feitos en madeira ou en calquera outro material dos restos arquitectónicos, é dicir, por todas as manifestacións da cultura popular. Os
quizáis se pode seguir considerando que, a pesar de todos os precedentes da Ilustración, foi a finais do século XVIII cando se fai máis patente esa o momento no que se fai máis patente esa progresiva desaparición da cultura popular, cando o pobo comezou a ser materia de interese para os intelectuais europeos. Prodúcese un auténtico descubrimento do pobo que se manifesta entón no interese por todas as formas da literatura popular, especialmente da literatura de transmisión oral, evidentemente, da religión, das formas musicais, etc. Entón, Herder fala de cultura popular, cultura des folkes, opoñéndoa á cultura educada ou instruída, a cultura der Gelehrten, é dicir, a cultura dos instruídos. E introduce a idea de que as diversas manifestacións desa cultura do pobo formaba parte dun todo que expresaba o espírito dunha determinada nación. A asociación de poesía da poesía co pobo reafirmouse na obra dos irmáns Grimm nun ensaio sobre a saga dos Nibelungos. Jacob Grimm sinala que o autor do poema era descoñecido, algo usual en todos os poemas nacionais, cito a Jacob Grimm, algo usual en todos os poemas nacionais, e así debe ser, xa que pertencen a todo un pobo. A súa paternidade ou maternidade, era comunal, porque o pobo crea. É o descubrimento de que o pobo crea. En un famoso epigrama escribiu, tamén Jacob Grimm, que cada épica debe escribirse a si mesma. É dicir, que, de alguna maneira, estes poemas non son a obra de ninguén, e, polo tanto, eran como as árbores, como as plantas. Quizáis tamén aquí entraría a conexión coa natureza da que se falaba antes, de o interese pola natureza, como elementos naturais que sinxelamente medraban, e por iso Jacob Grimm define a literatura popular como poesía da natureza, ou nature poesy. Con estas teorizacións relacionaríase, creo, a tendencia dos románticos do grupo de Jena a publicar anónimamente os fragmentos na súa revista Ateneum e a concepción organicista da obra literaria como un elemento que está en crecemento permanente ou en transformación permanente. Por iso, en algúns casos, hai obras que quedan inacabadas, como o Heinrich von Ofterdingen de Novalis, ou mesmo esta idea da forma literaria do fragmento. Ou incluso tamén quizás se podría relacionar con esta defensa do anonimato da produción popular, a publicación anónima das baladas, da primeira edición das baladas líricas de Wordsworth e Coleridge, pero estas cuestións seguramente nos levarían aquí demasiado longe. Non é tempo. As ideas de Herder e dos irmáns Grimm tiveron unha grande difusión e influencia. Partindo delas empezaron a aparecer, como dixen, coleccións de cancións populares en diferentes países. En 1904 apareceu unha colección de baladas rusas ou Bellini recollidas por Kirja Danilov, a colección de cancións alemáns de Agent von Arnim e Clemens Brentano, das Knaben Wunderhorn, inspirada na tradición oral en gravados populares, foi editada entre 1806 e 1808, a colección de baladas suecas recollidas da tradición oral das Fastar Gotland por Afelius Geiger, foi publicada en 1814, as baladas serbias editadas por Vuk Stefanovic Karadzic foron publicadas en 1814 tamén, e despois ampliadas. As cancións finlandesas foron recollidas por Elias Lönnrot da tradición oral e sistematizounas ata construir o poema épico do Kalevala publicado en 1835. Pero xa había precedentes deste proceso, como dixen, entre os ilustrados,
Thomas Percy, un clérigo de Northamptonshire, ten un papel pioneiro ao editar as reliquias da poesía inglesa en 1765, incluindo baladas famosas como Chevy Chase, Barbara Allen e outras, pero el non cría que esas baladas tivesen nada que ver co pobo, pois pensaba que foran compostas por xograres que no seu tempo tiveran unha posición destacada nas cortes medievais. Pero esta obra foi interpretada dende Herder aos nosos días como unha colección de cancións populares e recibiuse con entusiasmo en Alemania e outros países. Ese entusiasmo polas cancións e outras formas da produción oral anónima do pobo recibe un impulso extraordinario a finais do século XVIII e principios do XIX debido á conciencia cada vez máis perentoria de estar vivindo unha época de grandes transformacións sociais e políticas, dunha banda, como dixen, a Revolución Industrial que xera un proceso de urbanización que fai patente por primeira vez o perigo de desaparición da cultura tradicional do pobo rural, o tempo que introduce avances técnicos nos sistemas de impresión que difunden cada vez máis a cultura escrita. Doutra banda, a Revolución Francesa xera ese entusiasmo democrático que comentaba e o interese polo pobo. Polo tanto, neste contexto, o descubrimento do pobo inseriuse nun movimento de busca da propia identidade e de liberación nacional e a colección de cancións populares, a recolección de cancións populares está case sempre inserida nese proceso de reivindicacións de culturas dominadas por outros povos. Por exemplo, as cancións populares gregas publicadas por Furiel inspirouse na revolta contra os turcos de 1821, de cancións populares gregas modernas. O polaco Hugo Kolatach deseñou un programa de investigación sobre a cultura popular desde a cadea onde estaba por formar parte do levantamento de Kosciuszko contra a ocupación rusa. A primeira das compilacións de Lud Polski, titulada O pobo polaco, fora publicada por Giełbowski e coincidiu coa revolta de 1830. Niccolo Tommaseo, o primeiro compilador importante de cancións populares italianas, era un exiliado político debido á súa oposición ao goberno austríaco en Italia. O belga Jan Frans Willens, editor das cancións populares flamencas holandesas, é considerado pai do movimento nacionalismo flamenco, o Vanse Vedegin, mesmo no caso de Escocia, onde as aspiracións de liberación nacional estaban máis afastadas, Walter Scott publicou e recompilou os seus cantos da fronteira escocesa para ilustrar os costumes e o particular carácter do pobo escocés que xa cantara o pobo escocés na voz de Robert Burns en 1786, a data de publicación dos seus poemas, principalmente en dialecto escocés, un dos poetas nomeados por Murguía e seguramente admirado por ele, por Rosalía. Así pois, a importante difusión do interese pola cultura popular foi debido, en boa parte, aos movementos nacionalistas, aos intentos organizados por diversas sociedades que se concentraban para facer presente, dignificar e intentar revivir a súa propia cultura. Esquezoseme tamén o caso de, Suecia tamén, xorde cando perden Finlandia, eso xorden as primeiras compilacións cando perden Finlandia a mans dos rusos, os propios finlandeses conquistados polos rusos, xa empezaran anos antes a recuperar a súa poesía, pero o programa e as investigacións de Elias Lönnrot a partir desa conquista polos rusos, etc. En case todos os casos, os autores destas compilacións son ou ben persoas que están traballando na elaboración dunha historia nacional, ou ben poetas que están ao mesmo tempo tratando de contribuir coa súa propia obra orixinal á creación dunha literatura nacional. O feito de que sexan eles mesmos poetas ten algúns inconvenientes, ademais de vantaxes, moitas vantaxes, pero tamén algúns inconvenientes, porque introducen nas súas compilacións moitas intervencións que hoxe serían intolerables, dificilmente xustificables dende o punto de vista da recollida de materiais de campo e da transcripción. Os mesmos poemas de Agin von Arnim e Brentano
pois son en boa parte creación, a composición do Calévala, ben, porque Elías Lönnrot o xustifica, pero pode ser tan fraudulenta como os poemas oceánicos de Macpherson, porque é unha reconstrucción que a partir de formas, de fragmentos recollidos da tradición popular, que tamén recollera Macpherson. En realidade, Macpherson pasou a historia como o gran mentireiro, mentras que Elías Lönnrot é o compilador da épica finlandesa. Pero, bueno, de todas maneiras, resumindo, que hai toda unha tradición asociada á valoración da produción do pobo e a importancia desa produción do pobo para fundamentar as literaturas nacionais, que evidentemente é algo que acontece tamén no caso das teorizacións de Manuel Murguía, que sempre se citan como precedente e como alimento dos cantares de Rosalía de Castro. Teño que dicir tamén que na nova edición que publicou Anxo Angueira fai alusión á influencia do Padre Sarmiento. Efectivamente, o Padre Sarmiento, como ilustrado, que introduce o interese pola cultura popular, é un gran precedente na liña do que estaba acontecendo en toda Europa. Hai, polo tanto, un diálogo con ese interese polo propio, interese pola voz do pobo, posición do poeta como traductor da voz do pobo, ou como intérprete, ou como di Wordsworth no seu prefacio ás baladas líricas, que ten que poñerse na posición de traductor o poeta e non creerse tan extraordinario que as súas intuicións subxectivas e os seus achádegos lingüísticos subxectivos poden ser superiores aos achádegos e as intuicións de toda unha colectividade, que, polo tanto, o mellor logro do poeta individual sería a impregnación de esa colectividade, dese espírito do povo para traducilo e para darlle forma. Entón, por un lado, está operando a mediados do século XIX, polo tanto, bastante tardíamente en Rosalía, esta influencia de todo este movimento europeo que, por suposto, eles coñecen moi ben, que tamén está fervendo no ambiente do galeguismo da época a través de outros grupos e outras publicacións, como, por exemplo, o grupo da Coruña dos Irmáns da la Iglesia, que publica en Galicia a Revista Universal deste Reino, onde López de la Vega publica ao longo de 1863, desde marzo do 63 ao marzo do 64, a primeira colección importante de poesía popular que recoñece como grande precedente Domingo Blanco. López de la Vega, que era, eu creo que moi amigo de Rosalía de Castro e de Murguía, coincidira con eles na pensión da Rúa da Conga, onde se instalaran no 1858, cando regresaran por primeira vez a Santiago xuntos, é un das súas relacións, dos seus amigos permanentes ao longo de toda a súa vida. O interese por esta recolección de cantigas populares está presente en Galicia Universal deste Reino, Revista Universal deste Reino, a través de López de la Vega, a través dos Irmáns da la Iglesia tamén, de algunhas das súas composicións e de algunhas das composicións que aparecen tamén en el álbum de la Caridad. Pero, por outra banda, a outra liña que me parece que é moi importante e interesante é que tamén no ámbito hispánico se está prestando atención agora, aínda que tardíamente, tamén a tradición popular das baladas e das coplas, nunha busca agora de renovación da retórica un pouco
exagerada ou barroquizante xa, en que está desembocando o posromanticismo, pero unha busca que está presente pois dende as publicacións de Ventura Ruiz de Aguilera, que se reivindica en Cartas a Murguía como un dos primeiros en introducir o cultivo das baladas e a composición de baladas na literatura española, incluso na poesía de outros autores como Campoamor, varios outros, ou nese prólogo de Bécquer a La soledad de Ferrán, pero que seguramente comentarán moito mellor os meus compañeiros de mesa, pero que o único que quero apuntar é que esta búsqueda de depuración da linguaxe a través da inspiración popular está presente xa no propio romanticismo. Como precedente, quero reivindicar a importancia das baladas líricas de Wordsworth e Coleridge, que é un texto que se considera iniciador do romanticismo inglés e que ten unha grande influencia no seu momento e que se publica na súa primeira edición anónimamente, pero que na segunda edición Wordsworth introduce un prefacio moi importante no que fai unha exposición teórica dos fundamentos dese experimento que quizáis non se atreveran a asinar na súa primeira entrega, porque consideraban que sería unha ruptura que se entendería como plebeia e que despois en algúns poetas seguidores da influencia das baladas líricas que tamén buscan esa simplicidade da linguaxe e a inspiración na lingua normal das xentes, pois que tamén recibe o escarnio dos seus contemporáneos o consideralos poetas plebeyos porque tampouco tiñan unha orixe familiar moi excelsa. É o caso de Keats. Vou a ler unha cita das baladas líricas, só creo que para terminar, porque me estou pasando, non? Non? Ah, perdón, vale. Sirenas de los procedentes. Vale, entón, unha cita do ese prólogo das baladas líricas na que reivindica dunha maneira clara Wordsworth esta inspiración na lírica, na inspiración na lírica popular. E di Wordsworth: o obxectivo principal que me propuxen nestes poemas, está na segunda edición obviando un pouco a participación de Coleridge tamén porque se enfadaran un pouco e porque Coleridge despois discrepa e ademais só contribuirá con 4 poemas. O obxectivo principal que me propuxen nestes poemas foi escoller feitos e situacións da vida ordinaria e relatalos ou describilos todos ata onde fose posible mediante unha selección da linguaxe que a xente utiliza na vida real. Esta afirmación pareceme moi importante tamén en relación coa escolla da lingua de Rosalía de Castro, porque é a lingua en Cantares, porque con frecuencia fálase da escolla de lingua de Rosalía de Castro entre galego e castelán, pero tamén hai unha escolla de rexistro en galego, en Cantares gallegos. É a escolla da lingua que fala a xente na vida real. Rosalía decide que non necesita, nese libro, decide que non necesita demostrar a beleza ou a aptitude expresiva do galego con un rexistro depurado da lingua, senón que vai a mostrar a lingua da vida real e como ese rexistro tamén é válido para
mostrar a beleza, a sensibilidade, o sentimento e todos os matices do sentimento. Entón, trátase... Pero outro aspecto moi importante que afirma o Wordsworth nesta pequena afirmación é que hai que superar a selección dos temas desde a concepción de que todo, especialmente os feitos e situacións da vida ordinaria, pode ser obxecto e tema da obra de arte. Polo tanto, a lingua axeitada para a expresión dos feitos tamén debe democratizarse, renunciando ao estilo elevado, á lingua depurada, en favor da lingua que a xente utiliza na vida real. É verdade que o Wordsworth tamén despois se contradiu un pouco porque di que hai que introducir o principio de selección, que hai que pulir un pouco, eliminando o que produce rexeitamento, o que produce desagrado nesa lingua e tal. Pero o que aí, nese aspecto, sí que introduce o principio de selección, pero o principio elemental era prestar atención os feitos ordinarios, esas pequenas cousas de que falaban tamén os poñentes anteriores, atender a esos feitos non extraordinarios. Ademais, Wordsworth expláyase moito sobre a necesidade horrible dos seus contemporáneos de estímulos exagerados. Por exemplo, fala da degradante sede de estímulos horrorosos contra a que reacciona. E di que o tema é verdadeiramente importante porque o entendemento humano pode emocionarse sen necesidade de estímulos groseiros e violentos. Aquí creo que poderíamos tamén volver a moitas consideracións que fixeron na mesa anterior, como a oposición entre entendimento e sentimento, porque Wordsworth parece que considera que o sentimento xorde do entendimento. En fin, daría para moitas máis cousas a análise deste prefacio de Wordsworth, seguramente, que creo que está presente no subconsciente da época, senón no consciente como lectura directa, pero sí no subconsciente da época do que se impregna Rosalía de Castro. Pero ademais, outro fragmento que quero ler de Wordsworth reivindica a inspiración da creación na lingua do povo. Di, escolleuse, polo xeral, a campesiños de clase baixa, porque nesa condición as paixóns esenciais do corazón encontran un terreo mellor onde poder acadar a súa madurez, son máis espontáneas e usan unha lingua máis chá e enfática. É dicir, a lingua da clase baixa, pero dos campesiños, ten un elemento de superioridade. É a mellor, é a máis axeitada para expresar as paixóns esenciais do corazón. Son máis espontáneas e usan unha lingua máis xa enfática, porque nesa situación, é dicir, na situación dos campesiños de clase baixa, pero dos campesiños precisamente polo seu contacto coa natureza, porque nesta situación os nosos sentimentos elementais existen nun estado de gran simplicidade e, en consecuencia, poden ser contemplados de maneira máis axeitada e comunicadas con máis forza, porque o modo de ser dos campesiños nace desas emocións elementais e, debido ao invariable carácter das ocupacións rurais, compréndese máis facilmente e é máis duradeiro. É dicir, o carácter reiterativo das ocupacións, da vida mesma, a evolución da vida en ciclos, fai que as emocións sexan máis duradeiras ou máis esenciais ao mesmo tempo, é dicir, que a repetición dos acontecementos, non a búsqueda da novidade, é o que propicia o descubrimento das esencias, do que realmente é importante.
E iso é do que realmente é importante a través dos tempos para a humanidade. E continúa. Porque o modo do ser dos campesiños nace desas emocións elementais e, debido ao invariable carácter das ocupacións rurais, compréndese facilmente máis duradeiro. E, por último, porque nesa condición as paixóns da xente engádense as formas fermosas e permanentes da natureza. Ademais, atópase a lingua desas persoas, purificado dos que parecen ser os seus auténticos defectos, e iso compete ao poeta detectalos, e todos os constantes motivos de rexeitamento e desagrado, paréntese. Entón, ademais, adóptase a lingua desas persoas, purificada, etc., porque esas persoas están en continua comunicación cos obxectos mellores dos cales procede o mellor da nosa linguaxe, e porque pola súa categoría social e a igualdade e o estreito círculo das súas relacións están menos baixo a influencia da vanidade social e transmiten as súas emocións e ideas con expresións sinxelas e sen elaborar. Non están deturpados pola civilización e pola sociedade. Polo tanto, dita lingua, o provir de experiencias e emocións que... Membro correspondente da Real Academia Galega, membro de varios consellos editoriais e director do Boletín da Biblioteca de Menéndez Pelayo de Santander desde o ano 2005. Dirixe un grupo de investigación desde 1994 sobre a obra de Emilia Pardo Bazán, sobre a que continúa incansablemente traballando, despois de dirixir na Casa Museo Emilia Pardo Bazán ata o ano 2008 unha serie de simposios e o Congreso Internacional que pechou o ciclo e que ten actas resultantes ata o ano 9. E tamén director da biblioteca de autor José María de Pereda, na Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes, codirector das obras completas en 11 volumes deste autor e tamén, en colaboración con Darío Villanueva, director e editor dos volumes das obras completas de Emilia Pardo Bazán. Exactamente tamén preparou os volumes 11 e 12 relativos aos contos. Ben, el vai falar da posición de Rosalía de Castro no canon do seu tempo, o canon que recibe dentro do sistema literario español ou que pertence e que nese momento entraba en colisión co emerxente protosistema galego. Ambos os dous en proceso de canonización, diría eu, porque o español estaba reinventándose, aumentándose nese momento tamén. Murguía, por un lado, Emilia Pardo Bazán, por outro, son os grandes muñidores deses, os grandes asentes deses canos. Paso a palabra a José Manuel. Moitas gracias. Ante todo, semella obligado unha moi grata obriga agradecer ao comité organizador deste congreso rosaliano que, con permiso do profesor Angueira, personifico nas miñas prezadas colegas Rosario Álvarez, Dolores Vilavedra e María do Cebreiro Rábade. Agradezo, digo, a súa invitación a participar nesta mesa redonda, invitación especialmente xenerosa pola súa parte, pois non conto entre os expertos rosalistas ou rosaliólogos, como acostuma decir o mestre Alonso Montero, que nesta tribuna veñen intervindo. Aínda que, desde a miña especialización nas letras españolas do XIX, algunhas veces me teño asomado a súa produción literaria, a produción rosaliana, da que, por outra parte, son fervoroso e antigo lector. Supoño que niso se basearon as miñas colegas para convocarme a esta mesa redonda, en que, baixo o rótulo común de Rosalía e o canon literario do seu tempo, acordamos que me ocupase da súa poesía dende a perspectiva da literatura española. Para asustarme o tempo que me foi asignado, e tamén porque é a época que mellor coñezo, limitarei a miña análise ao período inicial nese proceso canonizador.
intentarei mostrar, como dixe no resumo previo que avancei a nosa moderadora, intentarei mostrar como a recepción coetánea e a inmediatamente posterior foron asignando a poesía rosaliana, tanto en galego como en castelán, un determinado lugar no canon da poesía hispánica do XIX. He de confesar que logo de recibir ese encargo me decatei da irreflexiva ousadía con que o aceptara, o mergullarme coa sabia orientación e xenerosa ayuda dos meus antigos alumnos, agora colegas Raba de Villar e Díaz Laje, na inabarcable bibliografía crítica sobre a nosa autora, na procura de traballos sobre o tema proposto. Con todo, aínda recoñecendo o minguado da miña aportación, acaso poida espertar o interese de vostedes amosando como algúns dos problemas metodolóxicos, historiográficos, estéticos, interpretativos, ideolóxicos, políticos, lingüísticos, que condicionaron ese proceso de canonización se formularon xa dende o seu inicio. Un proceso que se caracteriza por unha notable complexidade, en que incidiron factores e condicionantes moi diversos. Marina Mayoral, nas páxinas introductorias ao seu xa clásico libro de 1972, expresábao nestes termos, cito: «Durante muchos años, el silencio de la crítica envolvió la obra de Rosalía de Castro. Cuando volvió los ojos hacia ella, refiere a la crítica, el proceso había llegado a su fin. Rosalía es ya un mito. Silencio y mitificación han hecho de ella una figura mal conocida». Ata aquí a cita. Os 40 anos transcurridos desde aquela non melloraron sustancialmente a situación, lonxe aínda de estar totalmente afianzada. Non pretendo dicir, ni moito menos, que Rosalía como poeta non teña acadado a consagración canónica que a sitúa nun dos lugares privilexiados na lírica hispánica e europea de todos os tempos. Pero parece indiscutible que ese lugar non é o mesmo, nin ocupa o mesmo rango, segundo que atendamos a súa obra en galego ou en castelán, a súa obra en prosa ou a súa obra lírica. Ser a figura máxima, universalmente aceptada e apreciada, aínda que non unanimemente entendida, interpretada ou explicada nas letras galegas, ou representar, con Bécquer, o comenzo da modernidade na poesía española, cando aínda non rematara o século XIX. E deixo a marxe a súa obra en prosa, que, sen prexuizo da reconsideración que nos últimos tempos se lle ven dedicando, coloca a nosa autora nun rango moi secundario respecto aos seus coetáneos prosistas, en español, Alacón, Valera, Pereda, Galdós, Pardo Bazán, Clarín. No estudio que antes lembrei, advertía Mayoral, cito: «Rosalía escribe en gallego la mayor parte de su obra poética, y el emplear una lengua que no es la oficial de la nación y el haber sido la primera que la usó con auténtica categoría literaria, tras un silencio secular, fue un grave inconveniente para la crítica. Hoy nos parece ridículo, pero todavía se sigue separando en los estudios críticos su obra castellana de su obra gallega, como si no nacieran de la misma fuente. Pero no solo escribe en gallego, sino que habla de Galicia. No es una poeta puramente lírica, sino que posee una fuerte tendencia social. No es solo la poeta quien se refleja en sus versos, es también un pueblo». Fin da cita. Consideremos, pois, en primeiro lugar, o factor lingüístico, que condicionou de maneira moi determinante a canonización da poesía rosaliana. E non só pola diferente valoración que antes ailentei, senón porque a súa recepción crítica tamén se viu afectada polo mesmo. Non é infrecuente o caso de críticos estudiosos que, ademais de restringir a súa lectura a unha ou a outra parcela, segundo o idioma, da súa obra, establecen conclusións valorativas derivadas de iso. Limitareime aos coetáneos. Así o facía, por exemplo, Juan Barcia Caballero, cando xulgaba en 1885
en las orillas del Sar. Cito: a pesar del indisputable mérito que este libro encierra, he de confesar que si a escoger me dieran entre los versos de la autora, preferiría, sin duda, los gallegos, por la mayor dulzura y sentimiento que son un distintivo de las rimas gallegas de nuestra poetisa. Fin de cita. O mesmo opinaría, bastante máis tarde, en 1957, Luis Cernuda. Cito: quizá los mejores versos de Rosalía sean los que escribió en gallego. Pero Unamuno, sempre a contra, dixera en 1912: prefiero estas rimas castellanas a las gallegas. Son más líricas, más personales, más universales. Fin de cita. José María de Cossío, acaso o mellor coñecedor e historiador da poesía española entre 1850 e 1900, escribe no seu fundamental Panorama: la personalidad poética de Rosalía de Castro exige, para ser estudiada totalmente, la consideración de sus versos en gallegos. Cantares gallegos y Follas Nuevas son, acaso, más importantes libros que los escritos en castellano, especialmente el primero. Chamo a atención sobre esa advertencia, a súa valoración preferente por cantares gallegos, porque non só o factor lingüístico incide na canonización que me ven ocupando. As notables diferencias temáticas, formais, estilísticas, métricas, de formulación poética, en suma, entre o libro de 1863 e os de 1880 e 1874, determinaron a aceptación de lectores e críticos, moitos dos cales prefiren unha Rosalía a outra. Ben, é verdade que cada vez se afianza máis a opinión que defende a unidade total da lírica rosaliana, como xa o facía en 1937 o catalán Guillermo Díaz Plaja. Cito: es imposible separar en la obra poética de Rosalía su producción castellana de la gallega. Las funde un mismo espíritu. O factor lingüístico, como condicionante do proceso canonizador que veño comentando, está íntimamente vinculado aos ideolóxico-políticos, que siguen incidindo tanto na interpretación como, consecuentemente, na súa valoración. Claude Poulain dixo de maneira categórica, tal vez demasiado, ao referirse a, cito, la doble perspectiva de Rosalía. Los gallegos y los no gallegos tienen una visión diferente de su obra y no puede ser de otro modo. Fin de cita. Pero a distinción non sempre é tan clara, especialmente cando se discute ou se nega a condición de galegos a determinados lectores. Como exemplo deste tipo de interferencias ideolóxico-políticas, recordarei aquí un episodio que só enunciarei, pois abordalo en toda a súa complexa dimensión ocuparía máis tempo do que se me ten concedido. Estou-me referindo ao que un recente artigo, así titulado, considera, ao meu xuicio excesivamente, cito, un discurso clave no proceso de canonización da obra de Rosalía. O discurso é o pronunciado por Emilia Pardo Bazán na velada necrolóxica organizada pola reunión recreativa do coruñés Círculo de Artesáns o 2 de setembro de 1885. Discurso que a súa autora titulou, dato que semella esquecerse, la poesía regional gallega. Pois, aínda que Rosalía fose protagonista e destinataria da homenaxe, a súa obra non foi obxecto único, mas si preferente, da disertación. Disertación que, como dixen no meu traballo Presencia de Curros e Doña Emilia 50 años despois, publicado en 2004, aunque lido en 2001, cito, en lugar de ser considerada, como lo es, una muestra del profundo conocimiento, riguroso análisis e indudable aprecio de Pardo Bazán por la poesía gallega, ha quedado, a causa de lecturas parciales, en el doble sentido del término, como la más grave prueba de cargo contra la condesa, aún no indultada, de sus graves delitos contra la literatura gallega. Discurso sobre el que, me temo, siguen repitiéndose los mismos tópicos acuñados por Murguía. Fin de mi propia cita. Afortunadamente, hai quen soubo eludir tales tópicos,
Así, Fernando Cabo, cando no seu monumental libro de 2012 El lugar de la literatura española, opina que esa lección pardovazaniana, cito, fue posiblemente la primera revisión global del renacimiento literario gallego, que, sigue a cita, no se manifestó, el discurso, con hostilidad abierta hacia la literatura en gallego y que muchas de sus apreciaciones resultaron notablemente penetrantes. Pero é que, como sinalei no meu artigo antes citado, cito outra vez, el elogio fúnebre a la cantora Belsar, que a su vida le pareció mezquino, era mucho más de lo que la mayoría de sus contemporáneos y coterráneos escribiran sobre ela. En todo caso, agora impórtame a apreciación da escritora coruñesa para quen a compostelá padronesa, permítaseme ese mixto xentilicio, era a principal artífice do resurdimento. Cito a don Emilio. De los cantares gallegos procede la segunda época del Renacimiento gallego, la segunda generación de poeta, entre los que menciona Curros, Lamas Carvajal, Losada, Muruais, Pondal, Ballesteros. Esa explícita mención do primeiro poemario rosaliano e a súa declarada preferencia por él, cito, lo mejor que Rosalía ha producido y lo más sincero de la poesía gallega. Podrán las innovaciones, se refiere a las métricas de Follas Novas, revelar máis ciencia, pero non máis tino. Fixeron da futura condesa, aínda non era entón, principal responsable no proceso de ascripción regionalista da cantora do Sar. Pero conviría advertir que con iso, dona Emilia, facíase eco dun ditame histórico-crítico moi xeneralizado daquela, formulado, entre outros, por quen era tido como principal mestre e árbitro nas letras hispánicas, Marcelino Menéndez Pelayo. En efecto, malia que o seu nome nunca se cite verba de Rosalía, agás para reprocharle o primeiro Azorín, con toda a xustiza, que se esquecese da nosa poeta cando antologou os do século XIX, quero lembralo aquí, e non só por razóns de paisanaxe. Polo que sabemos, a primeira noticia que Marcelino tivo de Rosalía recibiuna do seu mestre e paisano Gumersindo Laverde Ruiz, catedrático no Instituto de Lugo entre 1863 e 1873, logo na Universidade de Valladolid, e na de Santiago, de que a súa morte en 1890. En carta a Menéndez Pelayo datada en Valladolid, en outubro de 1874, inclúe nunha extensa relación de escritoras españolas contemporáneas a, cito, Rosalía Castro de Murguía, que tradujo poesías de Aguilera al gallego. Fin de cita. Curiosa mostra do que un moi informado crítico da época podía dicir da nosa escritora. Malia tan deficiente información, é seguro que Menéndez Pelayo a completou, xa que nun artigo na revista Cántabro-Asturiana en 1877, dedicado a un poeta cántabro falecido pouco antes, Evaristo Silió, para situar e caracterizar a súa produción lírica, formula unha proposta acerca da existencia dunha corrente ou escola poética que denomina septentrional, propia de algúns poetas románticos e posrománticos asturianos, galegos, leoneses, cántabros, entre os que expresamente menciona o berciano Enrique Gil, os galegos Pastor Díaz, Aurelio Aguirre e Rosalía de Castro. Estes serían os trazos que, a xuicio seu, definen a esta escola. Cito: soñadores y meditabundos, los poetas septentrionales distínguense por lo vago y aéreo del fondo de sus concepciones, por la melancolía intensa y profunda que casi siempre les anima, por su afición extremada a la parte sombría, nebulosa y triste de la naturaleza, que produce en ellos graves pensamientos y solemnes meditaciones. La escuela del norte es creyente, como todas las escuelas peninsulares, pero la expresión del sentimiento religioso propende a abstracciones y es siempre subjetiva, gustando sobre todo de cantar la triste peregrinación del hombre por este valle de lágrimas, las agitaciones y tormentos de la conciencia, el dolor y la resignación que expían y llegan a borrar el pecado, las vagas inquietudes del alma
el anhelo y la sed de lo infinito, suelen ser asimismo asunto de esta poesía. Fin da cita de Menéndez Pelayo sobre a poesía que chama septentrional. Como xa sinalou Cosío, a idea menezpelayina de caracterizar os poetas norteños en oposición aos do sur xa fora exposta antes polo citado Laverde, nun ensaio de 1868 sobre a poetisa asturiana Robustiana Armiño, onde escribía, cito a Laverde: la organización y carácter personal del que escribe, la influencia de la naturaleza y la sociedad que le rodea, no son datos y antecedentes que deben tenerse en cuenta al apreciar el tono y sentido de sus obras. ¿Podrán ser risueñas como en Andalucía las inspiraciones que notan en las montañas de Asturias, bajo un cielo nebuloso y ante un mar bravío agitado por continuas borrascas? Fin de cita. Quizáis esta digresión erudita parezca impertinente e disparatada a idea que emparella Rosalía coa aquela esquecida poeta asturiana. Pero eses testemunhos poden exemplificar ben como no seu tempo a lírica rosaliana foi caracterizada como mostra dunha certa poesía regional, neste caso norteña, caracterización que de algún modo recolleu o propio Cosío, aunque nunca incluíse a Rosalía nesta escola, cando dedicaba un epígrafe a la poesía norteña no seu libro de 1960. Cito: llámese la escuela, tendencia o manera, es lo cierto que los poetas del norte de España tienen algunas características comunes que autorizan a hablar de una poesía norteña, diferenciada de la que nace en otros climas y otras regiones españolas. E engade unha precisión que coido pertinente recordar aquí. La caracterización general de ese tono melancólico que Menéndez Pelayo y Laverde atribuyen a los poetas norteños ha de diferenciarse en las diversas regiones, aunque siempre con ese común denominador. Descartada por escasamente aceptable hoxe en día, maila que no seu tempo tivese defensores a súa adscripción á poesía regional norteña, sigue vixente outro debate histórico-crítico a propósito da ubicación da poesía rosaliana no complexo panorama de tendencias, correntes, modalidades, escolas da poesía hispánica na segunda mitad do XIX. Se é que seguimos admitindo esa escisión que afarta os románticos de los que non o son, definidos por contraste con aqueles, os románticos herodios, románticos demorados. Recordemos o que escribiu en 1940 o primeiro historiador do movimento romántico español, Edmund Alison Pires, cito: estaba reservado a los románticos posteriores, que nunca habían respirado aire del pseudoclasicismo, atreverse a ser románticos del todo y por completo. Tal fue Rosalía. Hasta aí, cita de Alison Pires. Tamén aquí pode ser oportuno acudir aos xuicios inmediatos para mostrar como os seus primeiros lectores poñían os versos de Rosalía en relación cos dos seus coetáneos. Se os seus primeiros libros, La flor, a mi madre, foron escritos entón o Rosel de Espronceda, o seu mestre, segundo Murguía, na reseña de 1857, tan madrugadora como oportuna. Cantares gallegos foino, acaso por moitos que só se fixaron no título, o modelo de Antonio de Trueba, aínda que hubo quen, como Ruiz Aguilera, o propio Murguía, aduciu un nombre foráneo, o escocés Robert Burns, que acaba de ser mencionado. Os referentes de Follas Novas, en las orillas del Sar, foron, con notoria unanimidade, Heine e Becker, aínda que isto non foi sempre un elogio. Sirva como mostra o que lle escribe, outra vez Laverde, a Menéndez Pelayo, en Carta de Santiago, en novembro de 1880, na que di estar lendo Follas Novas. A súa autora parécelle, cito, tocada del pesimismo escéptico de Heine y Becker, que descorazona. Estos suspirillos germánicos son el reverso de las anacreónticas de antaño, aunque igualmente monótonos. Fin de cita. Non moi diferente era a opinión de Manuel Tamayo, cuando aludía a, cito, nebulosidades metafísicas que generalmente proceden del prurito de imitar a la escuela germánica. A influencia de Heine en Rosalía e máis en Becker, así como o papel de cada un deles como introductor do outro a lectura
do poeta alemán, acaso a través de Ferrán, ten sido ampliamente debatida e non abordarei aquí. Aínda que si lembrarei o dato que deixou escrito Víctor Saiz Armesto nas notas para o seu inédito estudo sobre a vida e a obra de Rosalía, tan sabiamente utilizadas por González Besada para o seu discurso de 1916, como ten demostrado Álvarez Ruiz de Ojeda de maneira convincente. Cito a Saiz Armesto nas notas inéditas de su proxectada biografía de Rosalía. Becker conoció las poesías de Heine por el libro en francés que Rosalía le prestó. Era, el poeta sevillano, admirador apasionado de Rosalía. Había leído todas sus producciones gallegas, así las publicadas como varias inéditas, y muchas de las castellanas. Fin de cita. A comparanza entre Rosalía e Becker, tópico crítico moi vivo no seu tempo, repetido logo, pero hoxe sometido a revisión, apoióse ás veces na semellanza máis aparente que sustancial das súas respectivas innovacións métricas, aspecto que boa parte da crítica inmediata notou como censura, pero que a posterior valorou máis positivamente. No seu ditame académico sobre o libro de 1884, Tamayo repróchalle, cito, deslices artísticos e extravagancias de forma, aludindo, sen dúbida, aunque non o declare expresamente, o que outro crítico coetáneo, o galego Waldo Álvarez Insúa, como el escribía, acentuaba, no Eco de Galicia de La Habana, consideraba, cito, cierta anarquía métrica, desculpada por él como peculiar en los verdaderos genios. Pola súa banda, o hoxe esquecido Máximo Reyes Pose, que rescatou Bouzabrei, reseñaba las orillas del Sar nun periódico estudiantil compostelán, El Tricornio, advertindo que a súa autora, cito, ha roto las cadenas de la armonía rítmica, el compás de la cantidad prosódica, o que, a su xuicio, producirá unha verdadeira revolución nas letras españolas. Máis interesante me parece, e pouco citada, a sagaz intuición doutro coetáneo, o médico compostelán Barcia Caballero, que aludía, sen nomealo a Wagner, para justificar as novidades métrico-estróficas do mesmo libro. Cito a Barcia. A semejanza de esa música alemana, que quizá, sobrado grande para caber en las estrecheces del pentagrama, amenaza a cada paso con destruir la armonía a fuerza de atrevimientos, estos versos, refírese de las orillas del Sar, son, más que artificios literarios, quejas espontáneas de un alma dolorida, saltan por encima de todas las reglas y se forjan a una medida y una rima que concuerde con la grandeza de su amargura. Esa valoración positiva conságrase co artigo de Díez Canedo en La Lectura en 1908, que pondera, cito, os metros inusitados y combinaciones nuevas, llenas de armonía, as súas extraordinarias adivinaciones métricas, que fan de Rosalía unha precursora. Non di de que, pero entendemos que alude a daquela triunfante lírica modernista. Un último factor quero mencionar no proceso canonizador da lírica rosaliana. A súa dimensión feminina ou feminista, tan preferentemente atendida pola crítica actual, e que non ignoraron algúns dos seus primeiros lectores, malia que de maneira moi diferente a como hoxe en día o facemos. Así, a paternalista é un punto ofensiva a argumentación que emprega Manuel Tamayo cando recomienda no seu informe académico, cito, que el Ministerio de Fomento adquiera algunos ejemplares para las bibliotecas públicas de En las orillas del Sar, por ser poesías de una señora, y por el carácter benéfico que la legislación protectora de las publicaciones literarias en realidad tiene. Tamén son moi discutibles os argumentos antropolóxico-étnicos esgrimidos por César Barja en 1926. Cito. Es el lirismo gallego un lirismo del todo femenino. Femeninos son sus temas, femeninos son sus acentos, y ese lirismo femenino es la modalidad espiritual de la raza gallega, del paisaje y de la tierra, por naturaleza líricos. Lirismo femenino. Eso es Galicia y eso es Rosalía de Castro. El triunfo de Rosalía es el triunfo del lirismo femenino, es decir, la revolución plena y el triunfo decisivo del alma regional. Fin de cita.
Con máis sagacidade o apuntaba Saiz Armesto, e repetiu González Mesada, claro, cando relacionaba a voz feminina dos cantares rosalianos co eu lírico das cantigas medievais. Como xa me pasei do tempo asignado, quedan sen tratar outras cuestións de interese. O papel de Murguía na primeira canonización, nun sentido de termo que desborda o estritamente académico que aquí veño empregando da obra e da persoa da súa esposa. A incidencia en tal proceso das tensións, máis ou menos latentes, do campo ou dos campos literarios que entón se estaban delimitando, coas súas implicacións sociais e políticas. Os factores de índole editorial, vai a decir económico-comerciais, que determinaron a súa difusión e recepción iniciais, tanto aquí como na Galicia emigrada. Quede todo iso para outra ocasión, ou acaso para o debate posterior. Moitas gracias. Moitas grazas, Xosé Manuel González Herrán. A continuación vai falar Fernando Cabo Aseguinolaza, que é catedrático de Teoría da Literatura e Literatura Comparada na Universidade de Santiago de Compostela. Forma parte do equipo Glifo de terminoloxía literaria que dirixe o Centro Ramón Piñeiro, que empezou estudando e facendo varias edicións do século de ouro español relativas ao concepto de xénero e a picaresca. É autor, xunto con María do Cebreiro Raba de Villar, dun manual de teoría da literatura que publicou Castalia en 2006 e é un dos responsables do xiro especial que se introducen nos estudos literarios das nosas universidades con varios traballos que culminan polo de agora no excelente, xo dixo o González Herrán, volume En lugar de la literatura española, que publicou Editorial Crítica en 2012 e que forma parte da historia da literatura española que dirixe José Carlos Mainer. Fernando Cabo vai falar do canon que funcionaba na época de Rosalía, o canon europeo, polo menos o coñecido nese momento, nesa parte do sistema literario español onde ela se movía. Vai falar tamén vai falarnos máis aportando a súa chega para completar a visión de Rosalía da prosa, de libros de prosa. Moitas gracias a todos, particularmente os organizadores destas sesións. Sobra decir que estou moi contento de formar parte desta mesa e de participar na celebración do aniversario de Cantares Gallegos. Seguramente habría que aclarar algunhas cousas. Eu tampouco son rosaliólogo, ainda menos que José Manuel, ainda que sí me dediquei últimamente a Rosalía e non me queda outro remedio que declarar a miña débeda neste sentido con María do Cebreiro Rábade, que me está oindo na primeira fila. Gracias á súa guía, realmente entrei a traballar de maneira intensa, non diría, na obra rosaliana, e o resultado son 4 ou 5 artigos que están agora mesmo, salgún, en prensa. Portanto, non poden vostedes coñecelos. Vou falar hoxe do que anticipou Olivia, pero dunha maneira algo máis concreta e específica. O título que teño, digamos, anotado para esta intervención pode dar unha pista do que trato de facer. O título sería algo así como Entre Lermontov e o gótico de fin de século, as dúas novelas últimas de Rosalía. E trátase de explorar algunhas vías de integración, poderíamos decir, de Rosalía
no canon europeo, na propia noción de literatura europea e mesmo de literatura mundial, en algún sentido. Unha integración, creo que complexa, difícil, que non pode quedar, digamos, nunha mera reivindicación. Unha condición para facelo, o meu suizo, é evitar, digamos, a fixación de repertorios de influencias. Comezar a decir quen influiu sobre Rosalía, establecendo, digamos, unha relación que pode ser evidentemente longuísima. Estou pensando, sobre todo, na narrativa neste momento. Entre outras cousas, porque esta vía resultaría fundamentalmente unidireccional, é dicir, serían influencias sempre sobre Rosalía que transmitirían unha visión moi estática, moi pasiva da obra e, sobre todo, da relación de Rosalía con determinados autores dos que ela, diría eu, que se apropia e utiliza dunha maneira absolutamente suxerente, moi complexa nalgúns casos. Que non nos decatemos, digamos, adecuadamente desta situación ten moito que ver coa posición, xa se comentou, que, por lo tanto, vou evitar comentar, a posición, digamos, secundaria da faciana, digamos, narrativa, novelística, de Rosalía con respecto ao que sería a súa gran obra poética. Hai outros factores que indudablemente reforzan determinado tipo de prexuizos, e supoño que tamén de valoracións un tanto desencamiñadas da súa obra. Por exemplo, o feito que non compre esquecer de que Rosalía só chamou novela estrictamente a unha das obras que nós consideramos desa maneira, que La hija del mar, é a única que leva, digamos, un paratexto coa denominación novela. Flavio é simplemente ensaio de novela. Ruínas apareceu en el Museo Universal sen denominación xenérica ninguna. Como, en fin, todos sabemos, El caballero de las botas azules e El primer loco son denominados cuento extraño. As dúas obras, a pesar de ser tan distintas, tan diferentes, cando unhas lee con certa detención. Ben, hai outros factores que van nesa mesma dirección. En fin, pódense recordar outros episodios que teñen que ver coa propia canonización. Por exemplo, o que fixo a nomeada Emilia Pardo Bazán, deixando fora, non era o tema do seu discurso, pero deixando fora da súa consideración de Rosalía a parte, digamos, prosística da obra. Ou o que fixo tamén para completar a visión, o que fixo o propio Murguía, que nos seus artigos contra Emilia Pardo Bazán excluiu dunha maneira moi flagrante, entre outras obras, La hija del mar, Flavio e Ruínas do corpus da autora. Cito unha pasaxe onde estes artigos. Por aquel tiempo, la autora de los cantares gallegos aún no había publicado más que aquel libro y El caballero de las botas azules. Deixando fora, outros títulos interesantes. E o mesmo fixo, salvo no que toca a Ruínas, no capítulo que lle reserva en Los precursores, a súa muller. Ben, por tal razón, creo que unha das vías máis propicias para indagar nestas cuestións, se temos en conta tamén o feito de que Rosalía non ten, salvo que se pode deducir de algúns dos seus prólogos, non ten, digamos, un discurso explícito sobre a súa produción novelística, e que a recepción crítica de todas estas novelas é moi escasa, é moi, podríamos decir, superficial, na maior parte dos casos. Tendo isto en conta,
creo que hai que acudir a un aspecto da obra en xeral de Rosalía e particularmente da súa obra narrativa que creo que é básico, non, para entender. Refírome ao carácter autorreferencial da súa prosa, unha prosa que volve sobre si mesma e que ten toda esta dimensión autorreferencial que moitas veces acaba caendo do lado do metaliterario, non, dunha maneira moi precisa. A autorreferencialidade rosaliana ten que ver coa visibilidade de entrada do aparato enunciativo na súa prosa, centrada sobre todo na condición da escritura feminina, moi en particular, e na relación co público lector e, en definitiva, nas complexidades do seu acceso á esfera pública. De outro modo, non faltan, sigo falando da autorreferencialidade, non faltan tampouco as referencias e as autocitas implícitas entre unhas obras e outras, creando a miúdo conexións moi suxestivas entre a prosa e o verso de Rosalía. Así mesmo, hai casos ben coñecidos, non entro, digamos, nos detalles, de automención do texto dentro do texto, de maneira significativa, espectacular, diría eu, en El caballero de las botas azules. Por outra parte, as prácticas intertextuais son tamén, en efecto, unha maneira de visibilizar indirectamente o aparato enunciativo do texto e de referilo á súa propia condición literaria no textual e no institucional. A cita, ou a intertextualidade explícita, é un recurso ben coñecido na práctica narrativa e tamén poética da autora de Follas Novas. É un procedemento case ostentoso en La hija del mar, pero que se vai ir, digamos, depurando e facendo, creo eu, cada vez máis complexo a medida que progresa Rosalía na súa obra. Esa preocupación explícita que se ve, que se percibe en La hija del mar, esa preocupación explícita e constituinte da propia escritura pola vinculación cun certo canon e pola condición en que este canon, digamos, se produce, é unha das formas máis frutíferas da autorreferencialidade moderna e postmoderna, particularmente da autorreferencialidade de Rosalía. Neste sentido, creo que cabería reclamar unha posición para a excéntrica, en sentido literal, Rosalía, en calquera canon, digamos, non castizo e complacente da modernidade literaria hispánica. Tamén no que a súa prosa se refire. Aquilo que Leonardo Romero Tobar describiu ou definiu en 2006 como la construcción del canon del realismo español non só empobreceu nun sentido xeral a interpretación histórica da literatura oitocentista hispánica, senón que no caso da moi atractiva produción novelística de Rosalía contribuiu a reducila a unha autora fallida e epigonal, cautiva dunha escritura moi pouco propicia ás pautas constructivas do organicismo ideolóxico e do organicismo formal, que acabaría por constituir un dos valores implícitos das apreciacións críticas e historiográficas dese canon, ao que se refire Leonardo Romero. Ao mesmo tempo, hai indicios para supoñer que a consideración de tan amplo horizonte literario como que poden debuxar, por exemplo, as referencias de La hija del mar, non carece dunha conciencia estrita da propia posición de Rosalía con respecto a ese ámbito da literatura europea ou da literatura universal. Ou, por mellor decir, baséase na construción dunha posición autorial. Só chamarei agora a atención sobre un dos elementos recorrentes que poderían contribuir ao recoñecemento desta índole de posicionamento. Trátase da repetida orientación de determinados ámbitos narrativos decisivos para a elaboración dunha representación, digamos, mundana, dunha representación da literatura nun sentido amplo, máis alá, digamos, dos ámbitos máis próximos.
Hai un topos que é o topos do Rincón, non? Que utiliza, por exemplo, tamén Alfredo Vicenti en Recuerdos, non? Un libro de poemas de 1875, sobre todo en dous poemas moi interesantes neste sentido que se titulan Cartas desde la provincia, non? De os dous. Volvendo a Rosalía, Vicenti fala de Rincón, deste Rincón, falando pois de Santiago, de Oca, non? Desde onde escribe. Volvendo a Rosalía, hai que recordar, moitos a coñecen, no? Que en La hija del mar, el lugar da costa de Muxía, é referido como olvidado rincón de Europa, ou, páxinas máis adiante, ignorado rincón de la tierra. Digno de ser cantado, di tamén Rosalía, ou di tamén a narradora, para ser máis precisos, desde a centralidade do canon romántico europeo por Hoffmann ou por Byron. En Flavio, o lugar no que se encontra con Mara, inicialmente, lugar moi próximo ao innominado Santiago da novela, é presentado en boca da muller como este ignorado y silencioso rincón de la tierra. Estas formulacións adquiren outra dimensión se atendemos a un extraordinario poema de En las orillas del Sar, entre outras cousas, pola súa relevancia para a construcción dun emprazamento xeocultural para a enunciación rosaliana, polo menos da Rosalía dos anos 80, digamos, e que define unha dimensión antiutópica moi relevante, creo eu, no posicionamento de Rosalía. Léese alí. Pero yo en el rincón más escondido y también más hermoso de la tierra, sin esperar a Ulises que el nuestro ha naufragado en la tormenta, semejante a Penélope, tejo y destejo sin cesar mi tela. Versos que creo que resoan en algún poema de Cunqueira. En este contexto poden adquirir un sentido especial algúns aspectos sorprendentes, e sorprendentemente desconsiderados durante moito tempo, como a interiorización de determinados referentes literarios que definen, sen dúbida, unha posición literaria moi específica. É o caso da figura de Mikhail Lermontov, o autor do Heroe do noso tempo, que o seu peso en determinadas configuracións rosalianas é moito máis que un episodio ocasional, semella estar fora, na miña opinión, de toda dúbida. Paga a pena recordar, por exemplo, unha pasaxe da recensión que fixo de El primer loco Alfredo Vicenti nas páxinas de la Ilustración gallega e asturiana, onde trataba das conexións deste relato do que estaba dando noticia con El caballero de las botas azules, a partir da común caracterización de ambos textos como cuento extraño. Leo rápidamente. En efecto, Luis, el primer loco, se parecía, escribía Vicenti, como la silueta a la imagen al fantástico duque de la corbata ornitológica y del cerúleo calzado. Solo que por un raro azar cronológico, el tal Luis obraba y hablaba al modo que hubiera debido hablar y obrar el poeta Lermontov 10 años antes de morir en duelo. Dicho sea esto presumiendo que el de las botas azules represente en realidad el tal poeta, Lermontov, resucitado por mediación de su ilustre, apasionada y madrina. Rosalía, ilustre, apasionada y madrina de Lermontov. El loco era poco menos que espiritista, al igual que el caballero después de su avatar, y mataba a Esmeralda lo mismo que el otro había matado a Mariquita con soberana indiferencia. Vicenti, que non debía de ignorar por completo as interioridades do obradoiro literario de Rosalía, experta con estas palabras un bo número de suxestións. De entrada, a da conexión nada obvia entre as dúas obras en consideración, moi por diante
das que se poderían establecer, por exemplo, entre El primer loco e Flavio, en función do común escenario compostelano desas novelas. Compostelán desas novelas. Aí entra esa relación imprevista entre Luís e o Duque de Gloria como a da silueta coa imaxe que parece aludir a un determinado rexistro de representación diferente en cada caso. O que conduce, por outra parte, a preguntarse que é o que quere decir exactamente Vicenti coa mención do raro azar cronológico que fai de Luís un Lermontov anterior en 10 anos á súa morte en duelo, cando aínda non cumprira o poeta ruso os 27 anos. Son todas cuestións moi pertinentes desde o punto de vista interpretativo, pero sen dúbida non debería ficarse a atención necesaria esa afirmación preliminar que declara a Rosalía ilustre, apasionada e madrina do escritor ruso e que apunta a construción de determinados personaxes como resurreccións ou reencarnacións de certas figuras previas cunha forte dimensión literaria. O certo é que a presenza de Lermontov de o heroe do noso tempo é ben sobranceira entre outras posibles, en El caballero de las botas azules. Xa reparara nela hai anos Claude Colin, aínda que sen tirar excesivas consecuencias. Porque se algo parece obvio na lectura del caballero de las botas azules é que a presenza explícita e reiterada de Lermontov non é irrelevante nin queda nunha mera mención. Tampouco nunha vaga alusión orientalizante. Compre valorar, en primeiro lugar, que as referencias ao autor ruso son varias e se producen en distintos momentos da novela, así como a tendencia a centrar estas referencias de maneira precisa na obra en prosa O heroe do noso tempo. Deste xeito, no capítulo inicial, Un hombre e unha musa, encontrámonos con que esta última lle recorda a quen se vai convertir mediante a súa transformación no Duque de Gracia en protagonista do relato. Te hice ver como eres todo un héroe de nuestros tiempos. O cal, como resulta evidente, compre entender a luz do diálogo desenvolvido entre ambos até ese momento, sen perdermos de vista a carga irónica que tal denominación de heroe tiña xa originariamente na obra do autor ruso. E esa alusión adquire un carácter moito máis preciso no capítulo 14, no contexto dunha extensa conversa entre o protagonista e a condesa de Pampa. Entón, a procedencia caucásica do duque adquire un sentido específico na medida en que a conexión do personaxe co poeta ruso e co protagonista da súa novela, Pechorin, se apuntan dunha maneira diáfana. Lemos, por exemplo, cito, el gran duque se sonrió de la manera que se sonreía Pechorin, el héroe de cierta novela rusa. Pero, sobre todo, importa que a condesa crese recoñecer no duque o fantasma ou a sombra de Lermontov, identificado con Pechorin, e que aquel non negase semellante xogo de identidade, senón que todo o contrario o favorecese. Cito un pasaxe. Usted lo sabe, allá en la Rusia ha nacido un poeta cuyos cantos estaban en armonía con su semblante y con su corazón. Podía compararse al ruiseñor que busca la noche para dejar oír sus gorjeos, y que solo en las tinieblas sabe entonar el himno de sus amores. Él era sombra y luz, y al decir no creo, no amo, decía a la vez amo y creo. Quiero querer y amar. Contesta o Duque de Gloria. Ah, basta, señora, le interrumpió, sin dejar de sonreír. Usted delira como una pobre enferma, y si quisiese la loca fortuna que fuese yo la sombra de Lermontov, e continúa o diálogo durante un bo rato xogando con esa identidade, digamos, difusa, ¿no?, entre o protagonista e o poeta ruso. Esta maneira de presentar un personaxe mediante unha identidade fantasmal,
cun escritor ou cun personaxe dun canon literario implícito, parecería algo máis propio dun Enrique Vilamatas que da Rosalía a que estamos habituados. Sen embargo, é algo que fai dunha maneira intensa nesta novela. Importa tamén considerar noutro sentido que a aparición de Lermontov, de Rusia e de Caucasia na novela era anterior á conversa mencionada da condesa de Pampa co duque. No capítulo 5, a conversa do capítulo 14, onde se prepara o episodio que acabamos de considerar, a de Pampa apuntaba xa a Rusia como ámbito no que atopar remedio o fastío moderno e o esgotamento do estímulo ligado a referentes europeos como Inglaterra, Francia ou Italia. Cito un breve pasaxe. Di a condesa: aquellos hombres me agradan. Está falando dos rusos. Me agradan, primero, por las pieles en que se envuelven. Segundo, porque son todavía más raros y extravagantes que los ingleses. Y tercero, porque tengo entendido que es más abrasador el fuego que arde bajo la nieve que el que brilla y chisporrotea a la luz del sol. Lermontov me ha encantado, dice a condesa. Ben, trátase da introdución dun orientalismo moi específico ligado a unha percepción exotizante de Rusia e, sobre todo, do Cáucaso, ámbito que estaba ligado dunha maneira moi definida á figura de Lermontov no imaginario europeo deste momento. Estamos, pois, ante o que Saiz chamou unha xeografía imaginaria, unha máis das que hai en Rosalía, estereotipada, en grau sumo, pero tamén ante a introdución dun referente canónico europeo ligado a un ámbito xeocultural moi liminar e periférico, na que a mención dun escritor adquire unha relevancia simbólica inequívoca, por non dicir que emblemática. O xeito da que poidera ter Byron, figura ben máis coñecida e frecuentada do que a de Lermontov a estas alturas. Porque, de feito, a utilización do referente ruso e da figura de Lermontov en particular debe entenderse como unha marca moi singular da obra e da posición canónica rosaliana. E a pregunta inevitable é en que medida e por que medios Lermontov figura no horizonte rosaliano. Unha cuestión relevante mesmo para valorar a presenza efectiva da literatura rusa no desenvolvemento da narrativa oitocentista en España, que é norma considerar en relación a outros nomes e a momentos posteriores a este 1867 da publicación de El caballero de las botas azules. En efecto, Iván Lissot, por exemplo, hai un par de anos, nos limitaba o eco español de Lermontov a escasa repercusión que tivo a súa dimensión como poeta e parecía corroborar implícitamente a bella tese de que a influencia en España da literatura rusa houbo de esperar os anos 80 do século XIX. O caso de El caballero é unha mostra patente de que isto non é así. E máis ben cabe tomalo como unha indicación da pouca atención á figura de Lermontov á hora de trazar esta clase de panoramas. E o que seguramente resulta máis revelador, da case absoluta indiferenza á obra rosaliana, invisible desde un punto de vista canónico na construcción do relato historiográfico sobre o desenvolvemento da narrativa oitocentista en castelán. Acaso, por esta peculiar conxunción de desapegos, non foi común en absoluto o recoñecemento que facía Vicenti de Rosalía, repito, como apasionada e madrina do escritor ruso. Pero hai máis aínda, porque a atención rosaliana ao autor de O Demo tiña os seus fundamentos, como non podía ser de outra maneira. Por suposto, están aí as traducións temperás de O heroe do noso tempo, en algúns casos parciais, a linguas como o alemán en 1841 ou o francés en 1843, entre outras. No caso concreto do ámbito hispánico non é difícil explicar distintos indicios da recepción do escritor que suxiren, entre outras cousas, que a literatura rusa
suscitou a atención de algúns círculos desde datas bastante anteriores ás últimas décadas do século XIX. Dunha maneira significativa, afirmábase nun artigo sobre Almeida Garrett, publicado en El Clamor Público o 11 de agosto de 1847 e asinado por Antonio Romero, que para desgraza da conciencia común peninsular eran máis coñecidas dos lectores españois as figuras de Pushkin ou Lermontov que as de Herculano ou a do propio Garrett. Os dous autores eslavos apreciábanse a esta altura, quizáis non tanto como se di nese artigo, pero apreciábanse a esta altura sobre todo como poetas. Así, noutro notable periódico da época, La Ilustración, apareceu de forma seriada un panorama de la literatura rusa contemporánea en cuxa derradeira entrega correspondente ao 2 de xuño de 1849 dábase noticia de Lermontov afirmando, en efecto, cito, algunas de sus novelas han sido traducidas, enténdase o francés, por uno de sus compatriotas, pero es su poesía la que debe leerse para conocerla. Cando se fala de traducións, o referente á lingua francesa, como acabo de dicir, e de feito, a obra protagonizada por Pechorin fora vertida a esta lingua por Sander Stolypin, parente do propio Lermontov, e pode que sexa o Stolypin que o acompañou no duelo no que morreu, no Cáucaso, en 1843. Téñase en conta, ademais, que no mesmo número do periódico de La Ilustración aparecía igualmente a última entrega de Memorias de un loco de Gogol. Un dato interesante na medida en que se adoita dar por bo o dato de que as primeiras traducións do autor de Taras Bulba remiten a 1880. En fin, con estes artigos empezan a proliferar valoracións sobre Lermontov, non alleas de todo as referencias posteriores feitas por Rosalía. A condición concentrada e enérxica da súa escritura, oscilante entre a indignación o entusiasmo, a súa capacidade de sarcasmo, o seu xenio atrabiliario, a súa conexión íntima cunha literatura, isto é importante, cunha literatura nacional emerxente, así é visto nos xornais do momento cando se fan este tipo de panoramas. Por exemplo, noutro número del Clamor Público, do día de Nadal de 1854, líase nun artigo dedicado ao, cito, estado de la literatura en Rusia, unha caracterización do autor como genio ardiente, cito. E ardiente é un adxetivo reiterado en El caballero de las botas azules, así como unha referencia á tendencia exclusivamente nacional de la literatura rusa. Ben, anos despois, na proximidade da publicación del Caballero de las Botas Azules, en unha publicación moi familiar para Rosalía, encontramos outro referente que é moi pertinente. Estou me referindo ao Museo Universal, onde se publicou unha nova entrega dun novo panorama sobre a literatura rusa, neste caso algo máis amplo, titulábase La literatura de los pueblos eslavos, asinada co inicial M. Ali se falaba dunha traducción ao castelán, feita sobre unha traducción francesa, que non se identifica. Pois ben, esa traducción, en fin, puiden localizala, aparecera en La Ilustración, este xornal, o que estou mencionando, con un encabezamento, cun título que é interesante porque o que cita Pardo Bazán na súa La Revolución e la novela en Rusia. Pechorine o un héroe contemporáneo. Escenas de la vida rusa en el Cáucaso, etc. A traducción apareceu en entregas nos primeiros meses de 1855. E nada desdeñable é un feito que ilumina
sobre certos aspectos do orientalismo rosaliano e máis en xeral un episodio concreto do orientalismo europeo. É, digamos, a maneira en que apareceu esta traducción, que vou resumir porque xa sei que tarde. Apareceu nun folleto. O Museo Universal, cando falaba desta traducción, referíase a folletines, ¿no? Hai unha especie de apartado, digamos, dentro do xornal, dedicado ao seguimento da Guerra de Crimea, onde se extractaban textos de xornais franceses e ingleses, fundamentalmente. Ali apareceu a traducción de Pechorin, ou da novela de Lermontov, o que nos conduce, desde logo, a un momento, digamos, crucial no desenvolvemento dun certo orientalismo europeo deste momento. É algo que fixeron notar a importancia da Guerra de Crimea na creación dun horizonte, digamos, dun orientalismo eslavo, caucásico, que entra na literatura europea neste momento, en fin, distintos autores que non vou mencionar neste momento. España non participou nesa guerra, pero hai que decir que si enviou determinados observadores do lado, digamos, inglés e francés. Observadores como Prim, por exemplo, que estivo ali, en fin, son cousas das que se mencionan no xornal. Ben, el caballero de las botas azules pode entenderse desta maneira como un episodio moi singular da recepción da literatura rusa na España do XIX. Pero algo máis alá testemunha unha encrucillada internacional que, entre outras cousas, está ligada a unha ampliación do canon literario de Europa e a unha reconsideración en absoluto lineal da noción de literatura europea. Como é tarde, creo que vou, digamos, prescindir da última parte da comunicación, pero vou, digamos, resumir os aspectos esenciais, logo poderán, digamos, lerse con máis detenimento. O que quedaría por ver realmente cal é a conexión de todo isto con el primer loco, ¿no? Es decir, en que sentido esta referencia a Lermontov ten pertinencia para o entendemento del primer loco, algo que Vicente, como vimos, resalta dunha maneira absolutamente rotunda, ¿no? E contundente nesa referencia. Hai moitas maneiras, ¿no?, de entender esa conexión. Algúna delas teñe que ver coas interpretacións habituais del primer loco. Que o que di, por exemplo, Lermontov cando fala na introdución do seu personaxe. Cito a traducción castelá. El héroe de nuestro tiempo, señores míos, es en efecto un retrato, pero no el de una persona. Es el retrato compuesto de los defectos de toda una generación en todo su desarrollo. Está falando, por tanto, dun personaxe que representa unha determinada xeración, unha xeración romántica, ¿no?, nun sentido pleno. É o que facía Lermontov de maneira moi irónica, mesmo moi acre, ¿no?, en determinados momentos. Hai determinadas pautas tamén que conectan as dúas novelas. A idea de tomar un personaxe como fantasma, como reencarnación do outro, por exemplo. Pensemos nas dúas personaxes femininas da última novela de Rosalía, ¿no?, Berenice e Esmeralda. As dúas remiten con toda a transparencia a obras previas dese canon internacional que manexa constantemente Rosalía, o conto de Poe, Berenice, Notre Dame, ¿no?, de Víctor Hugo, a Esmeralda de Notre Dame. Quero dicir que non teño tempo para desenvolvelo, pero que esas relacións non son só nominais, non? Hai un discurso, creo que moi profundo, en relación con esa reutilización dos personaxes na escritura rosaliana. Tendo todo isto en conta,
poderíamos falar, non vou facelo, de novela psicolóxica, do gótico de fin de siglo, que é o que aparece, que é o que se manifesta moi claramente nesta última novela. Só apuntarei a un pequeno detalle, pero que daría, digamos, moito xogo. Rosalía retoma o principal motivo de Berenice de Pou, a visión espectral da protagonista de Berenice e a obsesión cos seus dentes, digamos, blancos, que nas dúas obras aparece. No caso de Rosalía hai algo que non está en Pou, é que os dentes de Berenice son como estacas de oso, é dicir, son colmillos de vampiro, nun sentido realmente radical. Eso non está en Pou. Ese é un motivo, digamos, tan naturalizado como poden ser os colmillos dos vampiros non é algo que estea de sempre na literatura vampírica, sino que é algo que se vai desenvolvendo, sobre todo a partir de mediados do XIX, e que ten, digamos, a súa expresión máxima neste momento, é dicir, a partir dos anos 70 do século XIX, que será cando Bram Stoker escriba a súa coñecida novela. En todo caso, son indicios, e agora sí que acabo, que axudan, que nos obrigan, digamos, a situar a Rosalía, a novelas como El primer loco e, por suposto, El caballero de las botas azules, no seu, digamos, como obras de absoluta modernidade no momento mesmo en que se escriben, no momento en que esas obras ocupan unha posición no ámbito contemporáneo do que é a literatura europea. Non son obras retardatarias, dun romanticismo serodio, como habitualmente son consideradas, nen tampouco teñen por que ser necesariamente precursoras de nada, senón obras radicalmente situadas no seu tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, Fernando, valía a pena. A continuación, iniciamos posibles cuestións que se poidan dirixir a calquera dos participantes. Acabamos de ver unha contribución bastante amplia ou panorámica da cuestión. É por meter algo de baza, porque logo calarei para deixar a xente falar. María Xesús Lama, eu creo que puxo a énfase nese salto que Rosalía de Castro dá en Cantares Gallegos, ese paso adiante que dá con respecto á proposta de Wordsworth, no sentido de que Wordsworth aínda é un observador obxectivo, un informante, alguén que traduce esa lingua popular, e Rosalía dá o paso seguinte, que é apropiarse desa lingua, desaparecer ela como intermediadora a través das voces distintas, da transformación en distintas voces líricas, adoptar esa lingua e fundirse con ela. De aí a ser considerada Rosalía igual a Galicia no proceso de canonización dentro da literatura galega, pois hai unha evidente relación. Entón, bueno, eu, pola súa banda, González Serrán, pois ofrece ese panorama da recepción de Rosalía de Castro na literatura española que deixa de ser habitual escoitalo ou lelo, e que el nos recorda e nos refresca, porque hai claves importantísimas. Desde esa recepción de Rosalía como participante desa escola das Tebras, excepcional, que así se vivía e se recibía, a aparición desas voces, Gumersindo, Laverde Ruiz, Menéndez Pelayo, aínda en contra ou con distancia, que son tan decisivas para logo a recepción de Rosalía no
no sistema literario español, que tivo que esperar moito tempo a ser recoñecida, que o fai o modernismo, a xeración do 98, e logo o recordarnos ese papel decisivo que tivo Emilia Pardo Bazán no feito, eu diría, porque ti intentaches xustificar algo máis a Pardo Bazán, no feito de borrala como escritora do sistema literario español, da literatura española, e relegala ao papel de voz regional. Unha delas, porque tamén fala nese discurso fala e ben de Lamas Carvajal, porque a ela lle recorda ali o olor da terra, a terra que ela collía no Pazo de Meirás e que era o humus. Iso salvaba, que eu recorde, a Pondal, como atavismo, ademais dicía como atavismo. Ela non daba puntadas en fío, non mencionaba a Rosalía prosista, en las orillas del Sar eu creo que non o lera, non o chegara a ler con atención, porque está incluso mal citado. E o contexto era terrible, porque era velada pola morte de Rosalía. E, por certo, que no inédito, no original, no manuscrito original, o título desa conferencia era La literatura regional gallega. Logo, el, cando ten que publicalo no ano, bastantes anos despois, cando xa está todo o problema da reacción por la perda de Cuba, ou o agravamento da perda das guerras de Cuba, cambia literatura por poesía. E despois a Fernando, pois, eu tiña tamén anotado que é moi importante averiguar iso que se chama biblioteca de autor, a través dunha escritora que dá tanta información, e que é importantísimo desvelala, a través da figura que se centra nesta conferencia de Lermontov. E tamén el nos recorda que para análises de canonizacións, de proceso de canonizacións, é importante seguir recopilando datos. Digo polo de Isors, que descoñece a fonte que pode supoñer Rosalía de Castro Antón. Ata que non se segan recollendo datos, non se poden completar a información que temos sobre eses procesos que son, no fondo, o motor das historias da literatura. Sempre en proceso de revisión. Ben, con isto calo e paso a palabra a María do Cebreiro. Descoñezo se estamos en tempo, imagino que si nos das a palabra, porque sí que estamos, pero vou tentar ser sintética. En primeiro lugar, é obrigado a agradecer as tres magníficas exposicións das que é posible tirar tantas ideas e tantos camiños. Eu quedei un pouco prendida na silveira dunha especie de comentario casi incidental que ti facías, pero para min tremendamente suxestivo. A idea de que non hai só unha escolla de linguas, senón tamén de rexistro. De alguna maneira, nesa idea resoa outra que foi presentada aquí por Goretti San Martín cando se falou dos usos da lingua e das ideas da lingua en Rosalía. Ela precisamente facía notar a disonancia que hai entre a meniña gaiteira e as voces populares do libro e a voz liminar, que sería a do prólogo. A min o prólogo de Cantares cada vez me parece un texto máis misterioso. Penso que é un texto moi misterioso, desde o punto de vista elocutivo, desde o punto de vista enunciativo, retórico, e fai parella co glosario o castelán, para dar pistas en castelán, é dicir, ese glosario final fai parella co prólogo, pero trámanse nunha relación dialéctica para min difícil. No fondo é unha especie de pregunta sobre as condicións de posibilidade dunha prosa en lingua galega, porque cando Rosalía fai o camiño inverso e trama unha narrativa en galego, faino de novo desde o rexistro oral popular, o conto gallego, pero non ocorre así co limiar. O limiar é unha prosa argumentativa, prosa de ideas, escrita en lingua, polo tanto, habilitadora dun galego, dun rexistro determinado no galego, pero despois non se sigue ese camiño e queda aí. É moi aberto como para ser pregunta esta consideración, pero non sei se podería seguir tirando un pouco dese fío, simplemente iso.
non o sei se podo seguir dando ese fío, pero que sí que me parece moi interesante o que apuntas ti da prosa, e ademais que é unha información que temos bastante recentemente de que dicir que Rosalía tiña ese proxecto que estaba nese ámbito de recuperación do rexistro popular, do rexistro, pero non só do rexistro, senón das ideas, da mentalidade, da filosofía da vida. Por iso, quizáis, o conto gallego, que foi publicado no 1864, un ano despois de Cantares, pois non sabemos por que non continuou esa serie de contos gallegos que se anunciaba como tal, e de contos tradicionais. Quizáis tamén porque a temática que está perfectamente inserida nesa filosofía da vida popular que traduce, pois quizáis non resultaba moi agradable para o receptor como imaxe de Galicia e dos galegos, non sei. Pero sí que é verdade que entón neses anos temos prosa, temos lírica, temos prosa e temos ensaio. Son rexistros de lingua que en lírica e en prosa recollen o rexistro popular porque tamén se adaptan a eses personaxes que, como di Wordsworth, se consideran que teñen un coñecemento que teñen un uso da lingua máis esencial. En cambio, no ensaio, no ton de ensaio, pois é a súa propia voz, é un rexistro un pouco diferente. Entón, creo que sí, que eso polo menos demostra que diferenciaba perfectamente, que hai unhas escollas moi conscientes, como todo en Rosalía, moi consciente, moi pensado. Alguén máis? Gracias. De nuevo agradeceros las ricas aportaciones de vuestras contribuciones, ¿no? Desde luego he disfrutado mucho y sobre todo he aprendido mucho, ¿no? Dos cuestiones, una María Jesús y otra José Manuel. María Jesús, has aludido como de pasada en un momento a la falsificación, creo, en el caso finlandés, ¿no? De la fijación del Kalevala. ¿Hasta qué punto esta falsificación no es inherente a este proceso? Digo, pero no entendamos falsificación en un sentido meramente negativo, porque falsificación es una palabra excesivamente moral y que no viene aquí a ese sentido al caso. ¿Hasta qué punto este sentido o digamos, este procedimiento no es inherente al propio proceso de mitologización? Que, por cierto, no has utilizado tú la referencia a la mitología, pero creo que está muy presente en todo lo que has dicho sin que lo hayas nombrado, ¿no? Quiero decir, no tenemos una mitología, tenemos que construirla. Ese sería, digamos, ahora mi versión rápida. No tenemos una mitología, tenemos que construirla o tenemos que... por así decirlo, no sé, sería pescarla, tenemos que recogerla y el único horizonte, el único campo, el único territorio es justamente vamos a llamarlo para abreviar, el popular, etcétera, etcétera. ¿Hasta qué punto? La pregunta es casi más una cuestión para pensar que para contestar. ¿Hay en ese proceso de mitologización una falsificación inherente? Esa sería la cuestión. Y José Manuel, una cosa rapidísima. No sé, Juan Ramón Jiménez valora, creo, la poesía. Luego, si acaso en un momento nos lo puedes recordar, que seguro que lo conoces mucho mejor que yo. Gracias. Sí, no mencioné a Juan Ramón porque me limité, salvo en aquellos casos en que tópicos acuñados en el momento inmediato se reaparezcan después, me limité a lectores muy inmediatos. Entonces, Juan Ramón, que pasa por ser uno de los descubridores de Rosalía, es posterior. Y realmente ninguna de sus apreciaciones, siendo muy valiosas, repiten lo que ya se había dicho. Entonces, por eso no mencioné a Juan Ramón, como no mencioné a Machado, que es otro de los redescubridores de Rosalía, ¿no? Bueno, sobre a falsificación e a mitificación,
Bueno, creo que sí que hai unha busca de unha nova mitoloxía que xa está presente desde os fragmentos do Ateneum dos Schlegel, non? Unha mitoloxía dos nosos tempos. Entón, supoño que nesta búsqueda dunha construción de novas literaturas nacionais, de búsquedas de orixes a través das producións populares, sí que hai unha ansia de encontrar unha mitoloxía propia. Ata que punto esa manipulación dos materiais populares forma parte desa necesaria mitificación? Pois eu creo que, a opinión é así improvisada, pero creo que non eran moi conscientes. Creo que simplemente era a necesidade de ofrecer produtos comprensibles ao lector. E ademais que tampouco eran moi conscientes digo eu, como fixeron os irmáns Grimm, que parece que houve discusión entre os dous irmáns, ata que punto intervimos e modificamos o que registramos da tradición popular ou a manipulamos e a pulimos un pouco para que sexa lexible. Penso que é tan extraordinario aínda o interese por estes materiais que aínda non se desenvolvera exactamente o estricto respecto aos materiais que é propio da contemporaneidade. É unha opinión, pero porque todos manipulan os Brentano, a Ginfonar, é casi unha creación. Pero que a falsificación, en todo caso, la podemos considerar posteriormente de forma crítica, que ellos no están en una actitud crítica, sino simplemente a receptiva. Sí. Creo que a diferencia, basicamente, desde se presentan eses produtos como populares, como fixeron Macpherson e Enroth, ou se presentan como obra autorial individual, porque pudieron presentar como obra deles, inspirada nas producións populares, tal como se presentaron os cantares ou outras coleccións de Javier. Unha nota só para dar tamén a oportunidade a Fernando Cabo de falar un poquinho, é o tema da productividade poética dos procesos de recepción de Rosalía de Castro. É que, claro, tes toda a razón, temos que matar as influencias, esquecer a palabra, porque o tema é a productividade poética. A mí pareceme que o uso deste motivo fantástico, como explicaches, é genial. É moi bo. Bueno, para mí é o máis significativo, é dicir, non é só que un poida documentar a través de Rosalía unha recepción máis antiga que se consideraba da literatura rusa, senón que a literatura non é que Rosalía estea influída por Lermontov ou que cite ou algo así, senón que construe en parte o seu personaxe como unha especie de incorporación, reincorporación, resurrección, avatar, que é o que la di do poeta ruso. E o mesmo vai facer, se non tiven tempo para desenvolverlo, simplemente o dixen, con Berenice, por exemplo, con Esmeralda, en primer lugar. É algo realmente revelador dunha concepción moi radical do que é a ficción narrativa, no caso de Rosalía. Moi interesante. Ben, pois se non hai nada máis, poñemos fin a esta mesa. Moitas grazas. Antes, que queda unha sorpresa.